Hola, yo soy Begoña, mariscadora de la Cofradía de Miño y llevo 8 años y medio aquí. Ola, son Carmiña, son da Cofradía de Pescadores de Miño e levo 28 anos aquí. Pensé que no me iba a gustar nada cuando empecé a ciegas, pero me encanta todo, en general. Hay días que no lo llevas tan bien si no encuentras, pero en general me gusta todo. O medio, ben o ves, é bonito. Pois as tarefas, todos facemos o mismo, vimos a sementar, vimos a recoller, facemos vigilancias, temos que vir 2 horas e media antes e 2 horas e media despois, non podemos estar fora dese horario, a Consellería non nos permite. É un traballo moi duro, é un traballo moi duro, tes que estar a auga, a granizo, a sol, a mazo, a todo. Despois a espalda doi moitísimo, porque claro, estás sempre agachao, que si cazada, que si rastrillos, será un traballo duro, pero bueno, si che gusta. Collemos a ameixa fina e a ameixa xapónica. Isto é a ameixa xapónica. A japo ten as rayas moito máis pronunciadas, a fina xa se ve moito máis fina, máis, como o nombre ten, máis lisita. Mi madre, que están moi fondas. Ahora mismo a xapónica está moi arriba, pero a fina está moi espetada. O oficio gústame e despois que é moi compatible con poder criar os fillos, non ter un jefe que che esteña dicindo tes un horario, non. Eu se podía vir viña, se non ves non cobras, para conciliar Sí, la verdad es non que hai mellor traballo, para conciliar non hai mellor traballo.